menos cargas financeiras para o sector eólico. Menos cargas financeiras a través dunha modificación da lei vixente do sector. Por tanto, abaretaremos os custes dos parques, trasladando a Constitución dos Abais, non no momento da concesión do parque, como viña sendo todo agora, senón no momento do inicio da posta en servizo do parque. Isto supón un aforro aproximado de 24.000 euros anuais nun parque de 25 megas. En segundo lugar, os titulares de parques autorizados antes da entrada en vigor da lei poidan solicitar a devolución dos abais sempre que non iniciaran a construcción. Por tanto, aqueles que iniciaron a autorización e que teñen os abais constreñidos poden quedar liberados se si solicitan a súa devolución nos próximos días. E, por último, eh, máis eficiencia. Eh, hoxe damos o visto prazo o inicio dun decreto que veamos traballando en o que temos esperanzas importantes para movilizar este sector eólico eh, a economía que xenera que o decreto para axilizar rep, as repotenciacións dos máis de 3.500 megavatios instalados en Galicia neste momento incentivando a sustitución das máquinas actuais por menos máquinas e máquinas máis eficientes o que supón unha posible segura disminución do pago do canon eólico e o que supón sin dúbida unha disminución da contaminación paisaxística dos actuais eh, molinillos instalados nos montes de Galicia e ademais poderán utilizar a repotenciación para incrementar, se si teñen rede de evacuación a súa potencia instalada entre un 10 e un 20% os parques que acepten a repotenciación. En definitiva, votamos a dar unha batería de medidas que, no momento en que se den as condicións económicas adecuadas, entendemos que os proxectos eólicos galegos estarán preparados para volver a recuperar o liderado en Galicia, no sector eólico, e seguir consolidando a aposta polas energías renovables eficientes.